No es inxelo definir o que entendemos por educación para a ciudadanía global, xa que este é un concepto que está suxeito a múltiples interpretacións. É dinámico, é cambiante, é vivo. A súa comprensión require dun percorrido histórico desde as súas orixes como educación para o desenvolvemento. Comezamos nos anos 50, época na que despois da Segunda Guerra Mundial, os países do norte confían na industrialización como motor de progreso económico e de avance social. As organizacións non gobernamentais presentes naqueles anos son, na súa maioría, humanitarias e relixiosas. Estas organizacións centran a súa labor na intervención a curto plazo en situacións de emerxencia. Para isto, levan a cabo campañas de recadación de fondos nas que, a partir de imaxes catastrofistas, intentan sensibilizar a poboación apelando á caridade. Seguimos agora nos anos 60, considerados como o período no que xurde a educación para o desenvolvemento como tal, coa aparición da axuda oficial ao desenvolvemento. As accións das ONGs comezan a alonxarse do mero asistencialismo para poñer en práctica proxectos a máis longo prazo nos países do sur. Insístese na palabra cooperación e búscase informar ao público sobre as circunstancias dos lugares onde levan a cabo os seus proxectos. O fin destes proxectos de cooperación é a eurocéntrica mirada de modernización, sen chegar a cuestionar o modelo de crecemento económico dominante. Nos anos 70, os procesos de descolonización e o xurdimento dun activismo internacional levan a cuestionar o concepto de desenvolvemento para falar de dependencia e da responsabilidade histórica do norte. As accións de educación para o desenvolvemento deixan de ser meramente informativas para ter unha perspectiva crítica e política, tratando de visibilizar as interdependencias internacionais e as causas dos problemas nos países do sur. Fálase da necesidade de cambios estruturais e incorpóranse as propostas da pedagoxía crítica. En varios países de Europa, comézase a introducir estas temáticas nos currículum oficiais das escolas. Nos anos 80 empezan a producirse importantes cambios no panorama mundial. Evidencianse os altos custos sociais e ambientais dos programas de axuste estrutural e dos modelos de crecemento e consumo ilimitado. A educación para o desenvolvemento amplía a súa axenda, confluindo coas temáticas de distintos movementos sociais e educativos e incorporando a educación para a paz, a coeducación, a educación intercultural ou a educación ambiental. Comeza a falarse da corresponsabilidade no cambio social. A partir dos anos 90, o acelerado proceso de globalización económica afecta ao conxunto do planeta e a todas as dimensións da vida da cidadanía. Empeza a falarse dunha educación para a cidadanía global. Búscase promover a comprensión e toma de conciencia dos problemas mundiais, das dinámicas económicas, sociais e políticas e as relacións entre o local e o global. Búscanse alternativas contra unha globalización que atenta contra os dereitos humanos, xerando exclusión, inxustiza, pobreza e violencia. Despois deste percorrido, que non é lineal, senón acumulativo, vemos que desde as súas orixes a educación para o desenvolvemento está vinculada á historia das organizacións non gobernamentais e á cooperación internacional. Pero se nun principio procúrase a sensibilización, pouco a pouco vai xurdindo unha perspectiva global e crítica que nos achega ao concepto de educación para a cidadanía global.